Este é Marcos Covelo, un artista contemporáneo novo. E que significa contemporáneo? Pois que mentras vos estades mirando este vídeo, ele está buscando imaxes na prensa ou nas revistas que lle poidan servir para a súa próxima obra. Xusto neste intre está a crear. Non temos que ir ver a súa obra a un museo, nin consultar ningún libro na biblioteca. Marcos é un artista que crea as súas pezas como pinturas que acadan as tres dimensións. Para conseguilo, ten que mesturar a instalación coa pintura. As cores e as imaxes vanse superpondo para conseguir distintas capas de significado. E isto que significa? Pois que as súas obras poden parecer unha cousa a simple vista, pero se a analizamos máis fondamente, poden transmitirnos outros significados. Para este artista, o espazo é un gran lenzo en branco en tres dimensións, e as ferramentas para intervilo non son as habituais da pintura. Fai instalacións pictóricas cunha forte carga escultórica. Nelas, mestura masas de cor abstractas con imaxes figurativas. Marcos atopa na lectura a súa inspiración. As novelas ou os textos filosóficos son algunhas das súas fontes, pero tamén as noticias de prensa impulsan as súas ideas. Recompila recortes de xornais e revistas, imaxes sacadas dos medios de comunicación e colecciona obxectos que logo debuxa a tinta chinesa. Estes debuxos forman parte moitas veces dos seus cadernos de artista. Que é iso? Pois é un caderniño no que o artista fai pequenos apuntamentos de ideas ou bosquexos de traballos que logo desenvolverá. Como xa vimos, Marcos traballa coa cor e a pintura desde outra perspectiva. Seguindo con esa investigación, modela formas que parecen manchas de pintura, pero en realidade son pequenas esculturas. As súas manchas son pezas de cerámica que semellan capas de pintura de cor derramándose. Teñen unha aparencia branda e fluida á vista, pero en realidade son ríxidas ao tacto polo material co que se fixeron. Estas pezas de aparencia tan sinxela foron o produto de moitas probas ata obter o resultado desexado. Cada proxecto require moita dedicación, tanto na fase previa como na súa materialización. Ás veces, semella que a obra foi feita con gran rapidez e descoido, pero é ao revés. Emprega moito tempo para conseguir que pareza espontánea e, nalgúns casos, improvisada.